Ola a todos, somos Marta e Erea e imos falar sobre a osteoporose. Para comezar, Marta vainos explicar que é a osteoporose. Bueno, a osteoporose é unha enfermidade ósea que reduce a masa e a estrutura dos osos, así aumentando os riscos de probabilidade de ter unha fractura ou unha ruptura. Pero, cales son as causas? Bueno, pois as principales causas son a idade, problemas xenéticos, hormonais e incluso o estilo de vida que levan algunhas persoas. Os grupos de persoas que máis afecta esta enfermidade son as persoas maiores de 50 anos, e sobre todo as mulleres despois da menopausia. Bueno, como podemos detectar a osteoporose? Vale, a osteoporose podémola detectar a raíz dunha fractura ou tamén a raíz dunha proba de rayos X que se chama densidiometría ósea, que o que fai é ver a densidade dos osos e ver se están moi delgados ou non. Bueno, Erea, e como podemos previr a osteoporose? Bueno, pois podemos prever a osteoporose con vitamina D e con calcio. Pois podemos aumentar o calcio na nosa dieta con calquera lácteo que leva calcio ou a vitamina D con alimentos que conteñan vitamina D. Ou, se non sabemos que alimentos teñen vitamina D, unhas pastillas de suplemento de vitamina D que en calquera farmacia poderás atopar, pois tamén estaría ben. Bueno, Marta, unha vez que nos din que temos osteoporose, que podemos facer para que non vaya máis a enfermidade ou simplemente para evitar unha fractura? Vale, bueno, pois para evitar que a enfermidade vaya máis, o médico nos vai recetar unhas inyeccións de osteofortil ou unhas pastillas de Fosamax para intentar que os osos non se debiliten tanto, ademais de ter unha dieta moito máis equilibrada e saludable, aumentando tanto a vitamina D como o calcio, e ainda tamén temos que evitar caídas para evitar fracturas. Bueno, ya este aquí o noso vídeo sobre a osteoporose. Esperamos que vos axudase a comprender mellor esta enfermidade e que vos servise de axuda. Moitas grazas por escoitarnos e un saludo.